Un danno los oggi con presenza viva a voz e a palabra de Manuel María, como tantos otros a 7 de mayo en Irmandade, como hace años a Irmandades da Pala na Coruña, reclamando mesmo plena presenza e derecho de uso para nuestra lengua, con todas las obligas necesarias para garantirlo. As Irmandades da Pala do século XXI somos nós, recuperando para a lingua os espazos que nunca debemos perder, saltando todas as barreiras que nos imponen. O centenario das Irmandades lembranos que ningún paso a favor do galego veu da xenerosidade de ninguén. Son os esforzos do povo galego para se facer valer, levantando vetos para a lingua, como fixo hai 50 anos, coa primeira aula de galego, na Universidade de Santiago, o profesor Carballo Canero e condicións moi precarias, coa mesma descriminalidade a que levaría o noso galego se non estivéssemos aquí para que impedir. Temos lingua propia e queremos vivir nela, non é un capricho, é unha necesidade. Que povo non precisa desexpresar utilizando todos os mecanismos para facer? Que povo non precisa o seu idioma para se desenvolver con dignidade en todos os ámbitos? Que mellor maneira desexpresar que na lingua creada para satisfacer as propias necesidades? Non é casualidade que o empobrecemento económico, social e cultural dos povos vai ligado á proscripción e exclusión da lingua propia. O galego une, só é collar esta praza, pode haber convocatoria máis ampla, diversa e plural en todo o que esta. Miles de persoas, centos de colectivos en queremos galego, con diferentes objetivos, pensamentos e inquietudes, unidos na defensa da lingua común, a que fixemos galegas e galegos de diferentes épocas, ideoloxías e condicións, a que mellor di, na que mellor se escoite se ve o que somos e o que queremos ser. Na causa do galego son sobran os que queren dividir, sementando prexuízos circulares contra Galiza e o seu idioma, con decretazos e sentenzas de odio, os que tentan pôr pedras no camiño da lingua como expresión perfecta da nosa dignidade colectiva, os que noutros anos quixeron impedir que esta manifestación se celebrase e non dubidaron en mentir, manipular e multar utilizando a policía e o Ministerio de Interior. Aquí estamos, en unión, para que vivir en galego no século XXI sexa tan doado e tan normal como facelo noutro país na súa lingua. Reclamamos por noso idioma estatus jurídico de lingua plena, con plenos dereitos e deberes, o mesmo que a Constitución de Recoñece Español. Non queremos ninguna máis das 499 disposicións legais que obrigan ou amparan o uso do español. Mas tamén non queremos ninguna menos, ni meter la condición de que non se cumpran para as poucas que no mellor dos casos consenten o noso idioma. A nosa creación común máis grande e poderosa, en palabras de Manuel María. Non queremos un pouco de dereito utilizado galego, queremoslo todo. Queremos vivir en galego con liberdade absoluta, sen que caia sobre nós o estigma, o desprezo e a arrogancia por facer visível e audível o que somos, galegas e galegos. O noso idioma non pode ser tratado legalmente como un elemento decorativo e prescindível, sempre cando se manter o abeiro do castelán, subordinado, sen posibilidade de igualdade ou seguindo Mariano Rajoy como unha lingua respectável, mas inútil. Vivir en galego non é un capricho irracional que nos consenten e que hai que abandonar ou entrar no xulgado, ou nos dirixir a unha empresa de servizos privatizados, ou a calquera servizo de atención deslocalizado. Ou irmos ao cinema, ou prendermos a radio ou a televisión, ou lermos o xornal, ou cubrir unha empresa en facenda, ou ir traballar ou ir en as nosas fillas e fillos a un campamento. Vivir en galego, na nosa nación, é un dereito humano fundamental,
con a única diferenza rispetto a outros povos, que a pequeno paso temos de conquistar nós. Compete agora mudanzas legislativas que impidan que o goberno actual decreten a desaparición do galego da educación infantil, onde ni materiais didácticos hai. O tope do 33% ou a prohibición para as materias da área científico-técnica. Fíxose contra a opinión mayoritaria da sociedade e da comunidade educativa, expresada nos sindicatos, nas AMPAs, organizacións estudantís, movimentos de renovación pedagógica e organismos consultivos. A nosa voz cruzou fronteiras e repetiu-lle hai un par de meses ao Comité de Expertos da Carta Europea das Linguas e ao Comité de Ministros do Consello de Europa. Señor Feixó, a introdución de outras linguas no ensino non pode servir para excluir a propia. Hai un clamor unánime, nacional e internacional, o decretazo contra o galego está morto. Só falta que asine o certificado de función. O é Feixó agora ou será que veña? Non nos pareceu suficiente a campaña amparada por Feixó e executada desde a Xunta de cultivo do odio e os prexuizos contra o galego e agora queren resucitar utilizando o aparato judicial contra acordos arrancados por a organización social. Acordos nacionais como a Lei de Organización Lingüística, a Lei de Uso do Galego como Lingua Oficial de Galiza polas entidades locais, o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega ou acordos internacionais como a Declaración Universal dos Dereitos Lingüísticos ou a Carta Europea das Linguas. Todos eles foron avances conquistados polo povo galego e todos ratificados por todos os partidos de Galiza, incluído o Partido Popular na Declaración de Unidade a prol da normalización da lingua galega o 15 de xullo de 2015 impulsada pola Mesa e con organizacións sociais como testemunhas. Acordos democráticos reiteradamente incumpridos por falta absoluta de vontade e que preventivamente condena unha sentenza do Tribunal Superior de Justiza de Galiza que cuestiona o reconhecimento do galego como a lingua propia de Galiza e valeira a xa escasa oficialidade. Retoma a campaña sectaria resurdida en Ferrol, elevada a Cee contra a ordenanza do uso do galego en Lugo por reconhecer o dereito efectivo non só aparente a utilizar o galego diante da administración municipal ou empresas que prestan servizos privatizados. Garantía que nunca máis ninguén recibiría como resposta nun servizo privado de recaudación tributaria ou na piscina ou na escola municipal o xa clásico ou me habla castellano ou non la tiene. O Tribunal Superior de Justiza de Galiza cruzou a porta contra o galego que Freixó abriu. Ele é o responsable de pechala e nos de actuar e mobilizarnos para que o fagan. Activen as máis de 400 medidas que contempla o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, comezando polas seis máis urxentes. Impulso o papel normalizador da Corporación de Radio e Televisión de Galiza para que a lingua, a música, a literatura, a escena, o audiovisual e os temas de Galiza, incluídos debates plurais, deixen de estar cando están condenados a horarios marginais e intempestivos. Administración en galego, como oferta positiva, como opción na administración electrónica e programas informáticos, e en todos os impresos, na administración galega e estatal. Transporte público, con respecto pola única toponimia real, con señalización, locucións e información en galego. Convenio coa Radio Televisión Portuguesa para garantir a recepción mutua ao señal televisivo entre Galiza e Portugal. Axudas públicas e subvencións condicionadas á utilización práctica e efectiva da lingua galega. A seis, teñen o aval do Parlamento. A seis son aplicables mañá mesmo sen ningún custe, con moitos beneficios para Galiza. Só precisan vontade e compromiso, ou de introducirlos nos programas electorais de todos os partidos e que a mobilización social a favor do galego teña resultado na acción do novo goberno que virá en outubro. Queremos un novo goberno a favor do galego.
A situación de Galego no é irremediable. Non somos un povo condenado a desaparecer. Pódese reverter. Estamos dispostas e dispostos a facer e a Xunta ten que actuar. Miles e miles de persoas falan galego e só atopan problemas por facer con normalidade. Miles e miles, especialmente na cidade, non o falan, mas teñen vontade de se apropiar do idioma e o farían de non ser víctimas aos atrancos de todo tipo que teñen que vencer, comezando pola ausencia clamorosa en casi todos os espazos de socialización. Para parar definitivamente a campaña de odio galego, para consolidar os primeiros pasos que demos e impulsar os que teñen que vir, precisamos un novo esforzo. Un esforzo para visibilizar e frear todas as agresións e todos os desprezos, para os combater mellor con apoio e solidariedade mútuas. Un esforzo para activarnos e modificar actitudes e as institucións e legislación que asamparan, asociándonos ao galego na mesa por normalización lingüística que ten as portas abertas a que damos ao galego ou en calquera colectivo disposto a facer valer e respetar a nosa lingua, sexa onde for. Apoiando que nos apoia e fai visible a través da lingua, parabenizando e difundindo o traballo de empresas e colectivos que con todos os impedimentos utilizan o galego. Precisamos impulsar máis a rehabilitación e reposición do galego onde non está. Ninguén o vai facer por nós. O idioma é a vida, o pasado, o presente e, sobre todo, o futuro de Galiza. Por iso, temos que berrar máis alto e máis forte cada día. Queremos galego.